Manciñeira. Memoria nos falla. Bueno, este recorrido... Este recorrido que no ten estudiado, polo miúdo, Xosé María Monterroso de Vesa, que ten publicado e agora acaba de reeditarse o tema. Primeiro publicou nuns cadernos do Museo Arqueolóxico de San Antón e agora está reeditado. Entón, seguiu un recordatorio por este espazo, ¿no? Recentemente, no centenario de Luís Seoane, organizaron aquí a Real Academia Galega unha homenaxe á figura de Seoane, e non só de Seoane, sino moitas destas personalidades que aquí están enterradas. En aquel momento, Méndez Ferrín, o presidente da Academia, empezou dicindo que este era o espazo de maior interese cultural, histórico e literario de Galicia. Este verdadeiro panteón de galegos ilustres. Bueno, aquí está a tumba de, según Monterroso, de Antón Villar Ponte, aquel que figura como fundador da primeira Irmandade da Fala. Quero dicir un aspecto, por exemplo, de Villar Ponte, que era isto que estamos facendo aquí, facían as propias irmandades, es decir, recibían os que querían saber da Coruña, figuras como Villar Ponte e Álvaro Cebreiro eran auténticos embaixadores da cidade. E desde a morte de Curros, a visita ao cemiterio, en procesión cívica, en honra aos nosos mortos, organizábano todos os anos as Irmandades da Fala. Saían solemnemente do Circo de Artesáns e recorrían a cidade con estandartes, con pendóns, as asociacións culturais, con presencia tamén de representantes do concello máis importantes da cidade. E chegaban aquí, era a homenaxe a Curros e os que despois periódicamente foron morrendo. Así que primeiro Murguía, despois Pondal, así sucesivamente, o sea, primeiro Pondal e despois Murguía, foron, ian cadrando todos aquí. Aquí, como está cerca Canuto Berea, digo vos que ali onde estaba aquela paradeña que fixemos na casa da imprenta Nós, que se chama esa rúa, un callejoncinho que desemboca na Rúa Real, chamase de Canuto Berea. Este foi alcalde da Coruña, foi músico, quero recordar que a Coruña é un lugar fundamental do nacionalismo musical. Así que Castro Chané, que está enterrado aquí, Pascual Veiga, que está enterrado en Mondoñedo, son grandes fundadores de orfeóns, tantos, por exemplo, Pascual Veiga, que xa hasta nin dispoñía número, iba dispoñendo nome, orfeón número 1, número 2, número 4. Así que entre eses músicos non está de máis lembrar a Chané, Pascual Veiga, Canuto Berea e Xosé Baldomir, que están enterrados, salvo Pascual Veiga, aquí. A tenda de música que foi... A tenda de música que estaba hasta aí pouco vin impresos os folletos musicais da casa de Canuto Berea, impresionantes. Bueno, outro que tamén anda por aí, xa un dos últimos, dos máis novos dos regionalistas, é Francisco Tetamanzi, que era padriño de Urbano Lugrís, foi o que lle encheu a cabeciña desde pequeno das fantasías que despois el se encargaría de vivir e pintar. E Francisco Tetamanzi, entre outras publicacións, fixo un libriño sobre os mártires de Carrara, a Revolución Galega. Está aquí.